Ciencia de ida e volta. O plástico é un termo que aparece repetido múltiples veces cando se fala de cambio climático e conservación dos océanos, recoñecidos co seu propio Día Mundial celebrado cada 8 de xuño. Nos últimos tempos a este grave problema uniuse a concienciación sobre os microplásticos, cada vez máis presentes nas causas de contaminación dos ecosistemas. Este podcast forma parte do Plan Ciencia de ida e volta da Unidade de Cultura Científica e da Innovación da Universidade de Vigo, que conta coa colaboración da Fundación Española para la Ciencia e la Tecnología. Eu son Laura Veiga, de Ciencia, e por parte da Universidade de Vigo temos a Ricardo Beiras, que nos vai falar de como se rastrezan os plásticos. Que tal? Hola, bons días. Contanos un pouquiño sobre a iniciativa na que colabora o teu grupo. Bueno, pois o noso grupo, o Grupo Ecotox, que é un grupo de investigación da universidade, levamos xa bastante tempo traballando nos efectos que producen os plásticos no medio mariño e dentro diso especificamente os microplásticos, porque ata ahora pensábamos que cando unha botella de plástico se botaba ao mar quedaba aí por centos de anos, pero hoxe o que sabemos é que realmente eses obxetos de plástico se van rompendo en fragmentos cada vez máis pequenos, que son os famosos microplásticos, estes dos que falamos todos agora, non? Entón, bueno, un pouco a nosa liña de investigación é intentar ver os efectos destes microplásticos sobre o medio mariño, sobre os organismos mariños. Bueno, en último término tamén sobre a saúde humana, porque ao final é importante tamén, evidentemente, coñecer isto. Claro, supoño que aí entra moito a cadea de que se os microplásticos entran en contacto con especies mariñas, ao final é moito máis doado que entren en contacto con persoas humanas, vaya. Claro, o sea, os microplásticos chaman moito a atención porque ata hai relativamente poucos anos non éramos conscientes de que están por todas partes no ambiente. Están no medio mariño, pero están exactamente igual nas nosas casas, no medio terrestre, no aire, na auga potable, en todas partes, non? Digamos que os científicos mariños foron os primeiros que chamaron a atención sobre isto. Richard Thomson, aí xa casi 20 anos, foi o primeiro que descubriu que en mostras mariñas aparecían fragmentos de plásticos, non? No medio do océano, o cual chamou moito a atención. Pero hoxe en día xa sabemos que están en todas partes, non só no mar, non? O que ocorre que, bueno, nós en concreto na nosa liña de traballo que estudiamos os efectos sobre os organismos mariños. Entón, claro, como ti dis, se un animal mariño inxire estes anacos de plástico e ao final na cadea trófica nos acabamos alimentándonos de animais mariños, pois xurdiu unha preocupación no mundo da investigación de que pasaba se iso podía ser nocivo para a saúde, non? O que se foi vendo ata ahora é que non é o caso, non é perigoso para a saúde, porque por sorte as cantidades que temos a día de hoxe no mar son aínda pequenas, non? Isto non quita que temos que contaminar cada vez menos por plásticos para que estos niveles non alcancen cantidades peligrosas, claro. Claro, en este sentido está ben que se empece a estudar agora cando aínda se pode facer algo. Exactamente, estamos a tempo de evitar isto, porque se sabe que a maior parte do plástico que hai no mar, en contra do que se pensaba ao principio, non ven dos barcos, non ven da navegación, sino que ven basicamente de basureiros, de basureiros mal xestionados, de residuos sólidos, que en moitos países do mundo, e ten en conta que o mar, ao final, claro, a circulación é global, entonces non vale que o fagan ben 3 ou 4 países, o teñen que facer ben a maioría dos países do mundo. Entón, algúns países xestionan moi mal os residuos sólidos e siguen considerando o mar un pouco como un vertedeiro, non? Esa é a principal fonte de entrada de plástico no mar, non? E o que temos que conseguir, efectivamente, ahora que estamos a tempo, é que estas maneiras de xestionar o lixo melloren. E cales son os efectos, digamos, máis alarmantes destes microplásticos en especies mariñas? Pois, fundamentalmente, isto é unha cousa na que nos estamos especialmente involucrados nesta investigación, porque quizá o mellor é un aspecto dos plásticos non tan conocido, fundamentalmente é un tema das sustancias químicas que se usan para facer obxetos de plástico. É dicir, o plástico ten como dous componentes totalmente diferentes. Ten o polímero, o que todos máis ou menos temos na cabeza, non? Polietileno, polipropileno, que é, digamos, unha matriz, e logo a esa matriz lle tes que botar unha serie de sustancias químicas para ti poder fabricar pois unha bolsa, un envase,
unha rede de pesca, calquera cousa, non? Tes que botarlle sustancias para que ese polímero seña duro ou seña flexible, se queres que seña flexible, ou resista a luz, ou resista a temperatura. Para darlle as propiedades funcionales tes que añadirlle sustancias químicas. Estas sustancias químicas son as que poden ser perigosas, porque algunhas destas sustancias sí que poden ser tóxicas para os organismos, non? Para os organismos mariños e mesmo para a saúde humana, non? Entón, un pouco noso que estamos intentando a nivel mariño, a nivel de ciencias mariñas, porque nos encuadramos nas actividades do CIM, do Centro de Investigacións Mariñas da Universidade, o que intentamos é ver entre varios aditivos químicos alternativos que sirvan para o mesmo, pois que sirvan como plastificante ou como retardante de chama, cales son os que teñen menos toxicidade para os organismos mariños, e desta maneira proporcionar esta información á industria e que se podan fabricar plásticos o máis inocuos posibles para os organismos mariños. Esta é a función da nosa investigación. Porque a nivel de regulación, como está todo o tema? Pois, igual te sorprende, pero está prácticamente virxe. É dicir, existe regulación para unhas aplicacións moi concretas, por exemplo, para xoguetes para nenos moi pequenos, creo que de menos de 4 anos. Existe, en este caso concreto, hai unha serie de sustancias que están prohibidas, pero claro, é difícil saber se un xoguete que ti lle regalas a un neno realmente está pensado para máis ou menos edade, con o cual ao final si te atopas xoguetes no mercado que si levan estas sustancias prohibidas. Existe algunha regulación para plásticos en contacto co alimento, pero esta regulación se basa en facer unha lista que ten cerca de 1 milleiro de sustancias que están permitidas, de maneira que se ese plástico vai estar en contacto con alimentos, solo pode levar algunha destas sustancias desta lista positiva, e ata un máximo que se chama técnicamente de migración. Que significa isto? Significa que cando ti pos este plástico en contacto con o alimento, unha parte desa sustancia química pasa ao alimento, entonces ti tes que medir eso, e hai un tope, un máximo de migración do plástico ao alimento que teñen que cumplir estes plásticos en contacto con os alimentos. Salvo estes dous casos e algún caso máis, prácticamente nun obxecto de plástico a industria pode poñer a sustancia que queira. De feito, hai sustancias químicas que se retiraron para moitos outros usos e que siguen aparecendo presentes en certos plásticos, non? De maneira que a regulación está aínda nun estado moi preliminar e penso que é moi necesario mellorala. Por exemplo, ti cando mercas un obxecto de plástico non sabes a súa composición. Solo sabes o polímero, pero non sabes as sustancias químicas que leva, non? Entón, moitos investigadores pensamos que, igual que na roupa hai unha etiqueta que te dice pois tanto por cen poliamida, tanto por cen non sei que, ou xa non digamos na alimentación, pois nos obxectos de plástico debería figurar a composición non só do polímero, sino tamén dos aditivos, para que cando ti mercas un obxecto de plástico saibas que sustancias químicas ten. Supoño, aínda que igual é pecar de moito optimismo, que a vosa labor de investigación contribúe a que esta legislación avance. Bueno, date conta que nós somos biólogos, non? No meu caso, son biólogos, somos xente de ciencias do mar, polo tanto, as implicacións a nivel de regulación e de normas, pois temos unha capacidade limitada para influenciar en eso, non? Pero sí que nos nosos proxectos de investigación hai unha parte, digamos, de transferencia do que nos investigamos ás axencias reguladoras a nivel europeo. Básicamente, pois todo se leva a nivel da Comisión Europea, non? A Comisión Europea ten unha serie de axencias reguladoras, a máis importante a nivel de sustancias químicas é a ECHA, a European Chemicals Agency, e sí que nos intentamos sempre informar a ECHA e a outras axencias europeas dos nosos resultados para que eles teñan esa información e a podan utilizar, non? Nós e a maioría dos grupos de investigación que traballamos, digamos, en proxectos europeos, non? Pero claro, nos chegamos hasta aí, non somos científicos, non? Proporcionamos esa información, despois non temos a capacidade de convencer ao Parlamento Europeo ou as institucións europeas de que desenvolvan eses reglamentos. Pero eu penso, a ver, a composición específica cuantitativa dos plásticos está protexida por patentes e por
e por digamos o conocimento de certas industrias que compiten entre elas e que non revelan a composición dos seus produtos para que teñen ventaxas competitivas. Entón, nos entendemos eso e non pretendemos que, claro, que teñan que descubrir, digamos, a formulación cuantitativa, non? Pero sí que sería bo que os nomes das sustancias a nivel cualitativo figuraran, porque hai sustancias químicas que son moi polémicas e eu creo que moitas empresas están incluso tomando a decisión de deixar de utilizalas porque para elas é boa publicidade. Por exemplo, moitas empresas americanas deixaron de utilizar o bisfenol A. O bisfenol A se pode utilizar, é unha destas sustancias químicas polémicas. Non está prohibida, pero moitas empresas xa deron o paso de non utilizala e poñer na súa etiqueta libre de bisfenol A, porque saben que é unha ventaxa competitiva. Entón, se non soubéramos as sustancias químicas que levan os plásticos, as empresas terían a presión de non utilizar aqueles que se sabe que poden xenerar problemas. Claro, e no voso blog tamén falades moito pois destas trampas que agochan as bolsas biodegradables ou as cremas solares, entón contanos un pouquiño tamén sobre isto. Sí, isto vai dentro do que se chama hoxe, os ingleses se chaman greenwashing, que é esta idea de que todos vamos ao supermercado e buscamos etiquetas verdes, non? Etiquetas que poñan eco, que poñan bio, e incluso somos capaces de pagar máis. Hai estudios de mercado disto, non? Willingness to pay, din os ingleses, é dicir, nos estamos dispostos a mercar un produto máis caro se vemos que a etiqueta dice que é boa para o ambiente, para o mar, marine friendly, etc. Claro, o que nos queremos é que esas etiquetas teñan un contido técnico serio detrás, que non seña porque claro, é de color verde ou que pon eco-friendly ou o que seña, non? E entonces os ingleses acuñaron esta expresión de greenwashing ou digamos de facer pasar por verde algo que realmente non supón ningunha ventaxa a nivel ambiental, non? Entón, nós o que queremos é que se utilizan etiquetas que teñen esa ventaxa competitiva para o produto, que teñan un contido técnico de baixo e que realmente esa etiqueta te garantice, pois ao mellor, pois que ese plástico se vai a biodegradar no mar e vai a desaparecer, se é o caso, ou se é un problema de sustancias químicas que non contén sustancias tóxicas, non? Entón, isto é algo no que sí estamos traballando moi activamente. Por exemplo, vos fixaríades que ahora no supermercado a maioría das bolsas transparentes xa non son de polietileno, sino que son bolsas compostables, non? Se te fixas na bolsa, pon que é unha bolsa compostable que podes botar ao lixo orgánico, non? Porque se pode compostar. Vale, pero sin embargo estas bolsas compostables, se as tiramos ao mar, non van a desaparecer, porque unha cousa é que se pudran en unha instalación de compostaxe, claro, e outra cousa é no mar. Entón, toda esta información os consumidores necesitan sabela, porque senón é contraproducente, non? Ti podes pensar que como ten esa etiqueta verde de compostable podes tirala ao ambiente libremente cando non é o caso, non? Entón, pensamos que as etiquetas deben ter un contido técnico informativo para o consumidor e que o consumidor saiba ben que facer con eses obxetos de plástico, máis alá de que son verdes ou son eco, non? Porque ao final é o que pasa con estas etiquetas, que perderon o sentido, porque, por exemplo, no caso dun plástico tes dúas cousas totalmente diferentes. Unha cousa é que se degrade no medio e outra cousa é que non leve sustancias químicas que podan ser perigosas. De feito, algúns destes polímeros degradables, para poder fabricalos, levan máis sustancias químicas do normal, porque é máis difícil facer unha bolsa de plástico dunha pataca, de almidón, que de polietileno. Entón, para poder facer unha bolsa de almidón necesitas moitas sustancias químicas. Entón, todo isto esta información debería figurar nestas etiquetas, non? E que o consumidor saiba, mira, pois eu podo optar por utilizar bolsas degradables sabendo que levan estas sustancias químicas a maiores das normales. Volvendo un poquinho aos océanos, na iniciativa na que estades tamén se rastrexan un poquinho como chegan eses plásticos aos océanos. Entón, cales son as vías principais? Sí, este é un proxecto grande que temos agora en marcha, que coordinamos dende a Universidade de Vigo, que se chama Laplace. De feito, mañán marchamos para a reunión anual dese proxecto, que será en Bélxica. Son máis dunha dúcia de partners de distintos países nese proxecto efectivamente, como ben dís, do que se trata é de rastrexar cales son as principales vías de aporte de plásticos ao ambiente, non só ao ambiente mariño principalmente, pero tamén aos ríos, fundamentalmente ao mar e aos ríos, non?
aos embalses tamén, porque temos un modelo de estudio no embalse de Cecebre, na Coruña, que suministra auga potable á cidade da Coruña, non? De maneira que o que intentamos saber é de onde veñen os microplásticos que se atopan nestes ríos, nestes embalses, nestes mares, porque evidentemente non é viable hoxe en día retirar os microplásticos do ambiente, é imposible, con o cual, si sabemos de onde veñen, polo menos podemos cortar o suministro e co tempo pois os niveles se irán reducindo, non? Porque realmente unha vez que o plástico está no ambiente é moi complicado de retirar, sobre todo estes microplásticos. Entón a idea esta é buscar as fontes e cortar o grifo das fontes, non? Esta é un pouco a idea, non? É complicado porque conforme se van estudiando, xa digo, conforme vas estudiando distintos compartimentos ambientales atopas microplásticos. Por exemplo, o último, digamos, unha das últimas fontes que máis preocupan en investigación son as rodas dos coches, non? Nas estradas, nas autopistas, ese polvillo que se forma, eso pasa polas augas de escorrentía, pasa aos ríos, aos encoros, etc., non? De maneira que se van descubrindo novas vías de novas fontes de microplásticos e hai que intentar reducilas. Este é un dos obxectivos de Laplace. Claro. Xa por último, como se pode abordar todo isto de forma multidisciplinar? Bueno, esta é a idea, por eso nos embarcamos neste proxecto tan grande, que incluye non só, digamos, científicos ambientales, sino enxeñeiros, oceanógrafos, persoas do ámbito da economía, en fin, é realmente interdisciplinar. Entonces é un desafío, pero a idea é que os resultados que se atopan no proxecto se podan xenerar ferramentas que deseñan prácticas á administración, que é a que regula estas cousas, non? As administracións públicas e no noso caso a nivel europeo, porque hoxe en día a maioría das normas nos veñen dende Bruselas, non? Nos veñen no marco de directivas europeas. Entonces, bueno, fan falta grupos interdisciplinares para traducir, digamos, a linguaxe que utilizamos os científicos no laboratorio a linguaxe das normas, das directivas, dos regulamentos europeos. E iso é o que estamos intentando, non? Non é sinxelo, pero estamos intentando, temos medios para facelo, o proxecto lle quedan aínda 3 anos por diante e esperamos poder contribuir para reducir a cantidade de plástico que chega ao ambiente, que ao final un pouco a clave é esa, non deixar de producir plástico, porque hai moitas aplicacións que necesitan plásticos. O plástico é unha sustancia moi práctica para a humanidade, é unha sustancia con excelentes propiedades de lixeireza, de producir cousas da forma que ti queiras, ten aplicacións en biomediciña, aforra costes de transporte, é dicir, non é cuestión de bos e malos, non é cuestión de que haya que eliminar o plástico das nosas vidas, sino que o que hai que facer é utilizalo da maneira mellor posible, sin que haxa problemas ambientales, non introducirlle sustancias tóxicas e solo para aquelas aplicacións nas que realmente necesitemos que sean cousas de plástico. Genial, pois nada, moitísimas grazas primeiro pola túa investigación e logo por vir aquí a divulgalo, que tamén é importante que a xente coñeza este tipo de cousas que se fan. Pois moitas gracias a vos por invitarme. Ciencia de ida e volta.